Hoxe imos falar sobre as interrogativas ou como temos os galegos a maneira de facer as preguntas. E chegaremos a tempo? ¿Llegaremos a tiempo? Nas interrogativas totais hai unha clara diferencia con respecto ao castelán, que é que, mentres o castelán ten na parte final un tonema ascendente, en galego a parte final ten un tonema descendente, é dicir, baixa o ton dunha maneira moi forte, non? Falades galego? Comeza nun ton moito máis alto que o normal e segue subindo a partir de lego baixa dunha maneira moi rápida e moi drástica. Falades galego? En cambio, a mesma frase pronunciada por un castelán. ¿Habláis gallego? E fixadvos que o go non só non baixa, senón que ascende de maneira considerable. Con quen ves? Acada un ton realmente espectacular no pronome interrogativo. Con quen ves? En cambio, no castelán ¿Con quién vienes? sobe, pero sobe dunha maneira moito máis lixeira do que sobe no caso do galego, non? Choras ou ris? ¿Lloras o ríes? En realidade é como se tratara de dúas interrogativas, unha a continuación da outra, non? En cambio, no do castelán, a parte final sería un tonema descendente e non ascendente como sería esperable se fose a superposición de dúas interrogativas adxacentes no castelán. Ben falado. Ben falado. Fronte ao castelán, un falante galego distínguese perfectamente en calquera lugar da península. Nós o que temos que estar orgullosos do noso é que todas as nosas características non son nas debemos de ocultar, senón que debemos de potencialas na medida do posible, porque ser galego é tan digno como ser alemán, como ser francés, ou como ser madrileño ou como ser londinense, non? Ben falado. Animal que di guau, guau. Cadela. As estrelas e o sol atópanse no Ceo. Ceo. sitio onde encerran os ladróns cando os pillan. Cárcel. Ves como sabes? Despois de canto acaban de ver e oír, queda claro que na nosa maneira de facer as preguntas e, sobre todo, de cantalas, é onde primeiro se ve que somos galegos. Por iso temos que conservar, porque nos define. E os que aprenden galego teñen que reparar ben nesta característica de que as nosas preguntas acaban para baixo normalmente. Outra característica é que moitas empezan por E. E que lle hei de facer? E a ti quen che deu vela neste enterro? Pero os nosos avós empezábanas por el. El aínda hai aí xente. El é certo. Se teu pai non o ten e túa nai non cho dá, el de onde che ven o la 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 la. Se escoita unha pregunta que empeza por el, anótena. E se non la mandan, filloas con mel. Abor,